Eu son Francisco Costas Colla, abogado de Cangas e do turno de oficio e está de garda esta semana na que pasou os presuntos feitos polos cales seguiu este procedimento aquí no xulgado. Bueno, nos pode contar un pouquiño como foi a declaración, se cal é a situación? A ver, o que se fixo aquí foi precisamente tomar declaración ao investigado que o día dos feitos non agollou o dereito a non declarar na policía local. Entonces declarou, despois da declaración dele, se fixo a comparecencia na cal ao fiscal pediu ingreso en prisión pola retaíla de delitos que se imputan e desde fai 2 horas e pico estuvemos esperando que a Suecia citara o auto que acaban de notificarnos agora no cal se acorda o ingreso en prisión comunicada sin fianza do investigado. Non sei se nos pode contar algo sobre esa declaración, se recoñeceu ou non os feitos. Sí, a ver, eu estuve con el o mércoles a 6 da mañá, que foi cando me chamaron a min, e do venres, a 7 hasta hoxe, creo que ainda está un pouco como aterrizando, o sea, creo que pouco, coas horas está asimilando un pouco o que pasou. O venres estaba ainda, pois, un pouco, non sei se produto do accidente, do que pasou, un pouco longe da realidade, e creo que vai sendo consciente do que pasou, e, sobre todo, do máis grave do asunto, que é a morte dunha persoa, no? Que iso é a circunstancia máis na cal todos temos que mostrar pesar. Os estaba un pouco, non sei, como cohibido, reconoceu parte dos feitos que o Benres non reconocida, ou reconoceu que conducía o vehículo, por exemplo, si ben di que o que se tenía testado respecto ao recorrido que fixo, di que eso é incerto, nega en todo momento que el se fixeran advertencias para que detivera o coche ou que mirara as luces da policía, nega que se lle pusera a policía a súa par para decir que parara, de feito no testado, en un momento se di que fora un exceso de velocidade. E é lo que di é que hasta o momento do accidente, recorda, aí ten como unha laguna e o seguinte é esa, sair do coche, sentarse, e entonces cando mirou o que pasaba ali e a xente que estaba por aí empezou a increparlo como asesino, deu un impulso e botou a correr, pero que, bueno, unha cousa, pero eso é o que recorda, e sobre todo o do accidente, aí ten unha laguna. Hasta o accidente recorda, a partir de aí, se recorda cando se ha sentado esperando a que a policía, bueno, pues... Disculpe, es que sale el coche, por favor. Dicía eso, non? Que só recordaba parte... Sí, que... parte, reconoce os feitos, reconoce que se... que deu un impulso de como a persona que volvió, por cierto, que tamén se marchou do lugar. Pero, bueno, eso de... Porque a este señor imputan, aparte do delito de contra a seguridade vial por conducir con alcohol superior a tasa legal e conducción temeraria con risco para a vida das persoas, se imputan delito de atentado, o sea, un acometemento físico a xente de autoridade, a resistencia, desobediencia e omisión do deber de socorro. Toda esa última parte, el o nega por completo. Reconoce que conducía, reconoce o accidente, non recorda como, pero que non foi nin requerido nin ningún momento nin parado para que detivera a marcha do vehículo. Sobre a persoa que o acompañaba. Eso é un dos grandes misterios que, bueno, esperemos que se aclare, porque desde o primeiro momento a este home, na policía, diante miña se lle preguntou en reiteradas ocasións, e é o que sempre manifestou, e de feito aquí diso mesmo, é que foi unha persona, muller, que a conoceu esa noite, e que se iban, non sei, bueno, a eles, pero que non sabe nin quen é, nin o seu nome, nin donde vive, nin nada de nada. O feito que a persona se marchou do lugar. Creo que está en investigación, que se está recabando polas forzas actuantes a información respecto a ela, pero a día de hoxe non se sabe nin quen é, nin consta no atestado referencia a unha esta persona. E precisou si la conoció en Cangas... Sí, en Cangas, esa noite. Escasos momentos antes de que acontecera os feitos que estamos aquí falando. Perfecto. Muy bien.